Señoras e señores, son as 6:32 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no A Voltas co Prato. E atención, señoras e señores, porque hoxe é San Valentín. E nós somos uns namorados. Sí, San Valentín. E nós somos uns namorados da cociña. Por eso vos pedimos que nos sigades nas redes sociais, @voltascoprato. Aí están penduradas todas as receitas no TikTok, no Facebook e no noso Instagram, @voltascoprato. Digo que somos uns namorados da cociña, pero hai xente neste programa que aínda é máis namorada que a min, que son os nosos cociñeiros. Que pasen, por favor, Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Me ca, Ten o xenio no corpo esta muller, Ten o xenio no corpo porque ven un pouco alterada. Ves un pouco alterada. No, estou aparte ben. de que ves guapísima de vermello San Valentín. Claro. Vermello namorada. Sí, claro. Digo que ven un pouco alterada porque sabedes que están de entroido en Verín. E Begoña estivo desfrutando moito de entroido en Verín, non? Que tal? Sí, traballei e disfrutei. Traballache e disfrutaches? Sí, non se che pode contar todo, pero sí. Porque fixeche algo que non se pode contar. Tomei un pouco televisión. licor café. Ai, sí? Sí. E está bo? Estaba bo, está. E, mentras tanto, fixadevos o que é a vida, Xulio Mato traballando neste programa, levantando o país, como se soe dicir, Sí, verdad? pues esperamos que lo levantes ti. Xa estamos dando caña a cañotas, que é o que lles gusta facer. Bueno, é o Día dos Namorados, pois imos facer algo, eu creo que especial para este día. Imos ver que nos trae Teresa de Ordes. Boas tardes, son Teri de Ordes e vou-vos a dicir unha receta das uñas de porco. Primeiro desalamos as uñas, un día como mínimo, as cozo con agua, con loureiro, unha ceboliña ou dúas e sal, claro. E facemos un refrito, 2 ceboliñas, 2 allos, e pimento dulce e tamén un pouquiño de touciño que teña hebriñas. Así que este refrito feito, botamos a agüiña e ali unhas patatiñas para cocer. Despois deso, se botan ali as uñas deshuesadas e deixanse cocer outro pouquiño máis. E xa está, que aproveiten a todos. Ai, que bonitas son as unhas de porco, Son moi de San Valentín. Sí, son estaba pensando eu. Son moi de San Valentín. De feito, hai unha frase moi coñecida en Galicia que se lle pode dicir a unha parella que é freja tamén como se freja o porco á parede. Non, podríamos... Non sería un pouco así. Sí, Nós hoxe... para a primeira cita está. Para a primeira cita está ben. Nós hoxe non nos imos frejar, pero imos cociñar uñas. Ou manitas, que é unha cousa que a min me deixou tolísimo. A min tamén. Como é que lle chaman manitas? Eu chamolle pés. Ti pés? Pero aprendín que manitas se lle chamaba en Zaragoza. Foro a aprender ali, sí. Que lle chaman manitas. Que cara é Sí, eso? no, Manitas de porco. Manitas de cerdo, sí. Pero aquí, sobre todo, son unhas ou uñas, non? Eu chamolle pés. Ou pés. Ou pés. Moi ben, pois, que vamos cociñar? A ver, Begoña, contame. Por mira, eu vou facer unhas flores. Unhas flores, como é San Valentín, unhas flores. Talme de que vas facer flores... Con pés de marrao. Porque eu digo marrao. Vas facer flores con pés de porco. Sí, de marrao. Bueno, por nada. Xulio Mato... Pois eu non, eu vou facer un... É que me fixo gracia, O que? Estaba me rindo das flores de porco. Sí, é que é No, para eu vou rirse. facer un guisito, pero sin flores. Un guiso, pero sin Un flores. guisito, buenas deshuesar, vou dar outra voltiña. Ti vas ir máis polo xeito un pouco tradicional, dicindo... Sí, en principio sí, despois deshuesas e... Xa, despois vas facer ou vas utilizar manteiga ou estas cousas que fas ti, non? No. Non? No. Que raro. Xa Bueno, verás. por un lado temos guiso e polo outro flores con pés de marrao. Vamos cociñar no Voltas co Prato, veña, quedamos con Begoña. Vamos alá. Bego, a ver, que fas ti coas túas unlles? Pois mira, moi sinxelo. Como as cociñas, porque aí a xente estaba vendo, hai dous tipos de unllas, non? Porque tiñamos Sí. as salgadas e as que están frescas, as que se Bueno, estaban pero vendo aí tamén no bodegón. estas non son do sur, porque no sur son afumadas. Nós Na túa afumámolas. zona, na túa Sí, zona sí, son afumadas. Son afumadas, sí. É un pouco como o porco o cocido en lalín que é afumado, non o porco. Un pouco ese estilo. As uñas tamén. Claro. Estas Vale, vale. xa están cocidas, vale? As que tes aquí. As que están aquí. Perfecto. Hai que depilalas ben, Pasarlle o soplete. cun soplete. Pasarlle o soplete, eso- E pois cocelas deso máis ou sí menos sabemos. unha hora e media. Eu dou hasta que se abren así. Es Cando se que teñen empezan a abrir. que están empezar que se empezan a abrir. Pois Claro, xa están. entón, o habitual ou pode pasar moitas veces que na matanza en Galicia, agora que estamos tamén no entroido, na matanza que che sobren os pés, non as patas do Ou nun do cocido, porco, algo así. Ou nun cocido. Pois Claro. mirade porque podedes facer ou utilizar eses pés para facer receitas como as que estamos facendo hoxe no Voltas co Prato. Esta receta é para conquistar.
Sí, Xa verás. o día de San Valentín. Estou pensando eu, se na miña primeira cita, Que fixeches? si me atrevería a dar de comer pés de porco. Ti que crees? Ti crees que poderías namorar a alguén dicíndolle que... Bueno, a ver, a mellor a min gustame, non sei, o que os gustos tes. Sí, no, pregunto, a ti gustaríache, non? Que me deran un armario de marrao. Sí. Pois non sei. Entón, primeiro, colles a cebola morada e pícala moito, non? Sí, teño aí un galliño xa, picado. Perfecto. Ya estou picando esta cebola así, finiña. Vale. E o que vamos é desosar tamén as manitas, Vale. os pés, Faime de moita marrao. graza que lle chamen manitas, Sí. os pés de marrao, porque para min, na miña zona son as uñas de toda a vida. Pero claro, máis bonito nunha carta, ao mellor que dache manitas de cerdo. Sí, iso é verdade. Pero a min gustame moito chamarlle pés de marrao. Isto non terá moito gas? No, deixao. Hache igual, vale. Nada, dame igual. Mira, vamos a abrilas, mira. Simplemente vámonos sacando. Recordamos que levan hora e media cocéndose. Cocéndose. Hora e media cocéndose, Sí. Ola. Ves? Para coselle así, vai sacando a carne. Ajá. Así. O mellor sobraronche do cocido. Sí. E tú podes aproveitar tamén. Se che sobrou algún tipo de carne máis do cocido, pois tamén non podes aproveitar. Utilízalo tamén, non? Claro, sí. Se Porque- queres, pode baixar ao 6. Ah, ahora sí, vale. Agora. Digo, porque... Estas flores podes facer con calquera parte do porco. Claro, por sin exemplo, problema ningún. como son flores que entendo que llevas meter polo medio, non? Sí. A carne. A carne, vou facer un guisiño. E dese guiso... Neste caso temos as patas do marrao, pero podría ser calquera outro tipo de carne do porco. Claro, podese facer con orella, podese Vale. facer co rabo, co morro. Vale, e ten que ser así unha parte que teña moita xelatina. A ver, non ou ten por grasa qué, ou non? pero quedalle ben. Vale. Un pouco de xelatina sempre lle queda ben. Vale. Podemos usar, pois, ao mellor, sobrounos un pouquiño de orella, pois un pouco de orella, Claro. un pouco da carrillera, se che quedou cachucha, pois un pouco do morro. Moi ben. Sabes? Un pouquiño de panceta. Pois deixamos a nosa querida Begoña aquí desmiuzando os pés do marrao, as manitas, e marchamos con Xulio Patas Mato. Que tal? Pois moi ben, mira. Eu teño ti unhas vas mans... facer un guiso normal, eu teño por aí, unhas uñas frescas, vale? Unhas manitas frescas. Ah, vale, as túas estaban frescas de todo, non cociñadas como as de Begoña. Primeira diferenza. Primeira diferencia. Outra, salteína con un poquinho de allo e cebola. Sí. Vale? Voy a botar un poquinho de coñá para que non se me pase esa cebola. Ah, vale. Vai non saltar a alarma anti-incendios do plató. No, viño blanco. Viño blanco, Ahora no, sabes. viño tinto. O sea, viño tinto, perdón. Estaba pensando que fume mar blanco. Vale, un bo pouco de viño, coñá, mira. viño tinto. O do viño é importante, que sexa un viño bo. Vale, non ten que ser un viño carísimo, pero que non sexa tampouco un viño de brie. 50 céntimos. Claro. Se dixo unha invitada aquí que é bo, nos ahora non podemos facelo, Xa. pola hora que é. Pero se mentres cociñas tomalo, tomar claro, un viño. claro. Que, Pero que aparte, nos sobra, o que decimos aquí sempre neste programa, aproveitamento. Claro, que quedan nos sobra un pouquiño de viño, aí media está. botella de viño, pois xa aproveitas para facer unha historia destas, Vale. E si, Bueno. mellor que sexa un mencía, algo de aquí, non? Home, claro, é que xa na casa xa vas tomar un daqui. Claro, un de aquí, sí. Bueno, pois mira, viño tinto, Vale. un poquinho de coñá, cebola vermella, Ajá. botelle tamén un poquinho de tomillo, vale? Podemos botar a especie que queiramos ou nada, ou simplemente como fagamos o guiso normal na casa, Xa vale? recende, bueno, estás evaporando alcohol. o alcohol, entón recende moitísimo o viño, o coñá, ainda, sí, Eso, sí. tan pronto se nos evapore este olor a alcohol, vámoslo cubrir de agua e vámoslo deixar cocer por 2 horas, un pouco máis. 2 horas? Porque nos queremos, sí, quero que este Oi. casi desfeita. Oi, ti necesitas moito amor e moita máis televisiva. Sí. Ben, vamos sí, a dar sí, 2 mira. horas facéndose isto aquí. Por Eso certo, é. xente da casa, chamade a voltas co prato, 664-4834-19. Chamade e comentade se vos tamén cocedes uñas, se comedes uñas, porque a verdade é que eu de receitas de uñas non as teño nada controladas. Así que 664-4834-19 e despois repartimos cartos, 50 euros dunha vez e 50 de outra. Digo eu que probablemente teñamos a nosa convidada un pouco a expectativa co que está a pasar aquí no plató, así que imos chamar a nosa queridísima Teresa de Ordes. Un aplauso para ela. Hola, Hola, Teresa. buenas Teresa. tardes. Hola, Teresa. Ti ves namorada, ves por namorar ou Eu xa estuve, xa estuveches, xa... falleceu o meu home, Ai, bueno. era bueno. pastelero. Ah, era pasteleiro. Pastelero e cocinero. Entón ti eres golosa, ou non? Uf. Moito, moito. Digo eu, Teresa, o tema das uñas de porco, entendo que a ti che gustan. Me encanta. Non, encantan, Sí. sí.
Pero sí que é certo que hai moita xente que lles ten un pouco de respeto e en realidade é unha parte moi rica do porco. Sí, é máis rica que hai, polo menos para min. Sí, a ti como che gusta facelas? Guisadas. Ou no cocido mismo, Sí. pero tamén son ricas. Que guapo. O sea, sin nada, Sin pero... nada. Moi ben, Pero por- guisadas, moito máis ricas. Vamos ver as de Pois mira, Xulio. Teresa. Que che vai contando. Arrímate para diante, que che conte aí como Eu está. estou nas guisando, vale? Pero estou guisando con viño tinto. Porque normalmente se fan con viño blanco, eu fago con viño tinto. Por que? Porque quero unha salsiña oscura para o resultado final, que xa vas a ver cal é, vale? E vamos a acompañar con unhas chalotiñas braseadas tamén e un crujiente de allo porro. Vale, que vai quedar moi ben. E despois vou acompañar tamén con un pouquiño de touciño entrefebrado. Moi ben, sí. Vale? Touciño entrefebrado e touciño a secas. Así es fago. Sí, sí, sí. Tamén faste así. Ti tamén lle pos así? Sí, o touciniño, sí. Pois así, sin arriesgar. Sí. Ves? Vas ao... Que Oh, raro seguro. ti, E vou botar unha calleñinha tamén para que lle dé un toquiño de alegría. Xa que San Valentín hai que poñerse picantes, Hombre, claro. Vale? Así vais a ir Xulio deste plató hoxe. Así. Sí. Bailando vais a ir. Correndo. Ou correndo. Que che parece o de Xulio, Teresa, ben? Ben, Sí? sí, porque é especialidade máis ou menos... Unha idea. Sí, Unha idea como do eu. Sí, Como eu, bueno, pues sí. vale. Unha idea do teu. A ver se Pois te gusta sí. despois. Eu creo que sí, eh? Teresa, Sí. agora vas a alucinar co de Begoña. De Begoña tamén me gusta Vente, moito. vente. Como cociña. Vente. Hola. Ponte aquí, Teresa, e que che explica a nosa querida Benvida, Teresa. Begoña Igualmente, gracias. o que vai facer. Pois eu vou facer unhas flores con hojaldre, mazá e as manitas. Teño aquí guisando, As manitas que están saltando. están Sí. saltando porque por a xelatina non é nada complicado. Ah, O hojaldre, por exemplo, pues non o fixen, que é un hojaldre comprado. podémoslo mercar. sin Podémoslo problema mercar, ningún. sí. Non? Sí. E vexo que lle estás botando Un pouquinho manteiga de aí ao manteiga. molde. Sí, a min gusta Pa que non botarlle se un pouco de pegue, ou manteiga. pa que? Claro. Sí, para que non se pegue. Pero dille algo pola manteiga. No, porque ela normalmente non fai como a ti, non a usa para todo. No, exactamente. Non a usa para todo. Eu creo que Xulio duchas en manteiga, polas mañás. Sí. Enche a bañeira de manteiga e tírase dentro. Polas mañás antes de vir aquí. É así, Teresa, é así. Sí, sí. Bueno, pues vou vas a follala, vou ir non? montando, mira. Facemos unha tira así, ves? Ajá. Super sinxela. Isto compramos a masa. Entón agora poñémola así, estirámola un pouquiño. E agora vamos a cortar unhas láminas de mazá moi finiñas. Ah, Así, como se fosen medias lúas, non? así. Así, de mazá. Medias lúas. Mira, se ves que non das cortado moi fino, cun pelador de patacas, Vale. fala. Tamén. E xa está. Sí. Mirade que truco, dos dou voltas co prato. Se non sabedes cortar fino, ou sodes torpes como a min, utilizades un pelador de patacas e xa está. E agora, Valas mira, colocando. valas colocando, é super sinxelo de facer, e xa verás que bonita queda. E hoxe é o día para facer estas cousas. Claro. Sí. Mas ese Sí. Teresa está ben, sabes pa qué? Por fillos pequenos, por nenos, por netos. Polos aí a colocar eso e telos entretidos. Non teño nin Entendes? fillos nin netos. Ah, o sea pero que- digo en xeral, Teresa, Ah, que en está ben xeral, porque sí, hombre. venche, Para eu que eles, sei, sí. os da familia os máis cativos. Sí. Diste, Enséñase. claro, E os queda veciños. bonito. Entendes? Moi ben. Ou faz como a Begoña, que a Begoña gustalle cociñar para todos os veciños. Pois pos aos pequenos a traballar. En onde vive? Que me apunto. E que fagan aí. A ver, que nos vas mostrar Ahora, agora? mira, moi fácil. Vamos cerrar e Ajá. presionamos un pouquiño, deixámola aí cerrada. Pero que se vexan as medias lúas por arriba, non? Exactamente, ten que quedar a media luna, ten que quedar a descoberto. Aí, e agora vamos a enroscar como se fora. Non ves? Quero que se vexa. Sí, sí. Mira, agora vamos a ir enroscando así. Aí. E agora, espera. mira, Ahora, dale a volta, qué dale a volta, que se vexa aí. Qué bonito. Fixado vos aí E na ahora casa. queda- mira que precioso. Mira que maravilla. Qué bonito. Mira, abrímola así un pouquiño. Qué maravilla. Mira que rosa Como máis unha bonita. flor preciosa. Pois vamos a dar un aplauso a Begoña Vázquez, por favor. Que está facendo flores. O día de San Valentín. Flores con uñas de porco dentro. Non hai nada máis romántico en Galicia, que comer unhas boas uñas dentro dunhas flores. Sí, hombre. Por favor. É que é romántico, non Teresa? É desgraciado. É romántico, perfecto. Bueno, pois deixamos a Begoña facendo máis das súas flores e temos que preguntar á nosa convidada, a Teresa, cal das dúas receitas, Teresa, Ui, me Ui. metes un aprieto, pero eu as dúas. as dúas? Isto para comer e iso para postre. Uñas de postre. Claro, tamén. Vale, Ou non, vale. porque Vale. iso leva mazán,
leva hojaldre, é de maravilla. Ou sabes que podía ser, inda que leva tamén guiso de pesa, ademais, isto podría ser un entrante, un primeiro, isto un segundo. E isto un segundo. Sí. Moi ben, eu estou contigo, Teresa, eu estou contigo. Sí, yo igual, Sí. Pois vamos a dar un aplauso a Teresa de Ordes que está con nós, e pedirlle que vaya á zona de sufridores. Un aplauso para Teresa. Gracias. Aplauso para ela, maravillosa. Ai, Xulio Mato. Dígame usted. Temos unha chamada telefónica e a ver que nos din do teu prato, Vamos falar con Eliana, me parece. Hola, Eliana, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Pois mira, aquí vendo vos. No, xa. Desde aquí non ole, pero que pinta ten todo iso. Pois é unha pena que non o cheires, porque a verdade é que dá gusto estar neste plató, Viana do Bolo, estamos falando con Viana do Bolo, que entendo que vos tamén andades con Troide por aí. Hombre, nos xa levamos, Canto levades aquí xa? 15 días, máis de 15 días xa dándolle. E ainda hai xente pola rúa, ou están todos na cama xa? Ainda nos queda o máis gordo, ainda nos queda o máis forte. Mi madriña. Pois, Eliana, tenxe que preguntar cal che parece mellor dos dous que estamos cociñando hoxe aquí, o guiso de Xulio ou as flores que levan tamén unhas de porco? Pois, a ver, eu o guiso de Xulio xa teño comido, bueno, parecido, Claro, non sei, parecido. tamén o fixen algunha vez, pero as flores chamaronme moita atención. A verdade é que teñen moi boa pinta e chamaronme moita atención. Mira, vouches mostrar, espera, que lle vou mostrar. Vou mostrar aquí, porque ti fíxate, Eliana, que maravilla da gastronomía galega está facendo esta muller, Mira, pai, que flores... Ademais é da miña zona, ademais é da miña zona. É da túa zona, mazá, masa follada e tamén hai as unhas por dentro, que isto é unha maravilla, Claro, home. É unha pasada. Eliana, vamos che mandar un bico enorme e pedirche que veñas un día polo programa, vale? Cando que irades. E, sobre todo, desfruta moito do entroido. Non o dudes, a mellor falta do ano. Veña, un bico enorme. Bicos para todos. Veña, chao. Vamos a empaquetar, veña, a última. Vou empaquetar a última. Piches que sinxelo, é rapidísimo, Sí. No, é que o único que Super ricas. O único que ten de difícil é o tempo de cocción das patas. Claro. Porque é a única dificultade. Claro. Pero, sin embargo, se o terdo cocido de antes... Sí, ou che queda algún resto de algunha carniña ou así, mira. Só ter feito. Que sinxelo. E a mazá, quedalle genial o marrao. Necesito que me digas o tempo e a temperatura, porque intúo que vas ir ao forno. Sí, vou ir ao forno. Sobre uns 20 minutos... Na máis. Sí, a 180. 20 minutos, 180 graus. Vamos ao forno da voltas co prato, veña. Perfecto. 20 minutos, 180 graus. Sí. Queda mallado? Mallado. Pois veña, vamos a contar a Galicia mentras tanto cousiñas, porque sabedes que hoxe é San Valentín. É un día que moitos se aproveitan para pedir a man dos seus amados. Nós facemos xusto ao revés. E damos a mao, claro que sí. Para un galego de verdade non hai nada máis bonito que agasallar unhas unhas de porco. Non vos parece bonito? Ou romántico, polo menos. Os pezuños dos nosos marraos nunca gañarían un concurso de beleza. Sí, estou disposto a admitir que son pouco elegantes, pero se falamos de sabores, ese xa é outro mundo. Os verdadeiros devotos da unlla saben que esmiuzar as súas carnes regala matices que non se atopan noutras partes do porco, así que, se aínda non lle metestes o dente, anímovos a que probedes no cocido, nunha potaxe ou guiso ou coas receitas que vos ofrecen hoxe os nosos cociñeiros. E si, tan magna extremidade merece unha boa festa. Así que tomade nota, a finais de marzo celebran en Santiago, no popular barrio de San Lázaro, onde está o Estadio Vero Boquete, a Festa da Unlla. Animádevos, e se non, seguídenos, @voltas co prato, queda aí pendurada a receita, xa está, xa poder facer, vamos con Xulio Mato. Xulio, apuntámonos ao tema da Festa da Unlla de San Lázaro. Cando que iras. É un bo plan, É un bo plan. Fixemos máxia televisiva. Mira que máxia, Fixemos ves? máxia televisiva. Mira que salsiña ligadita, que che vou enseñar ahora, para que a vexas. E pasou 2 horas, casi 2 dixeches. horas, ves? Casi Pero 2 mira, horas. sí. Mira, Ves? fixadevos como está a salsa Aquí que tes dicía os él. sabores, as especias, mira, Bueno. o tomillo, Qué maravilla. o viño, a coñá, mira. coñá. E ahora vamos a sacar con cuidado. Esto Cheira é- moitísimo o tomillo, sabes? Que lle botacho, Claro. sí. Mira, esto é, Que pasada. a verdade que é unha delicatessen. Parece mentira que con algo tan sinxelo como unha uña. Sí. Mira, bueno, ahora que vamos a enguarrarnos un pouco porque hai que quitarlle o oso. Non pasa nada, neste programa gustanos meter as mans na uña. neste Mira, vamos a caso. separar A masa. carne de oso, vale? Pa qué? Para facer un rulo. Vamos a facer un ruliño. Ajá. Hai que ter cuidado con todos os huesiños que teñen na punta dos dedos. Ves? Pero todo eso xa vai quedando carne.
Cáme de deixar un pouco sorprendido que acabas de dicir de que vas facer un rulo, porque ti Vou facer un dixeches rulo. que ias facer Eu dixen que iba a facer un o guiso. guiso. O guiso xa está feito. Moi ben. Entón, agora que? Que pasa? Que imagínate que tes unha primeira cita. Vas te poñer a chupar as uñas do porco, cañotas. Pensa, utiliza a cabeza. Xa. Pois Non a entón, primeira eu- cita ao mellor penses en chupar... Caro, No, caro, antes que pero as uñas, non sí. as uñas. Xa. Nin as do porco, Xa. siquiera. Xa. Entón, Darte un biquiño, non? Claro, entón eu vou poñer fácil. Claro. Vou poñer máis sinxelo para que podas disfrutar plenamente do sabor. Ou chupar os dedos despois de comer as uñas. Eso é, como vas chupar os dedos despois de comer as uñas? Vai Como dicir a túa chica. Xa, quedas un pouco mal. Que cocho. Quedas un pouco mal, sí, é verdade. Bueno, mira, entón, desmiúzalo ben. Eso, desmiuzámolo, vale? Isto podémoslo facer con todo, pero vou facer unha pequena solo, vale? Ajá. Despois, collemos un poquinho de papel transparente, de papel, Sí. de papel film. Sí. Vale, vamos facer un carameliño. Un caramelo. Un caramelo, xa verás. Espera, un caramelo, un caramelo, no. espera. Vamos lle dar a forma dun caramelo. Ah, vamos facer caramelo con uñas de porco. No, vamos lle dar a forma dun A caramelo. forma dun caramelo? Eso é. Xa pode ser un caramelo. Pode ser, pero non é a forma. É a forma dun cañotas. caramelo con uñas de porco. Oe, me agotas, Mira, Un guiso de uñas mira, ao viño tinto. mira. Doblamos, estiramos ben o papel. Doblamos así un pouquiño sobre o chisme, Xulio, doblamos, Xulio, e ahora facemos que gire. Xulio, Dígame. Xulio. Sí Aí que é tes. como un caramelo. Aí tes o carameliño. É como os caramelos de eucalipto, Veña, un aplauso para Xulio. É como un caramelo de eucalipto. Eu creo que, oiches, cousa tan bonita, creo que merece 50 euros. Ai, por min vale. Sí, Pois venga. regalamos 50 euros. Non para ti, Non te vou dar a ti, para darles a alguén da casa. Vale. Veña, vamos alá. Quen fai hoxe un guiso de unhas ao viño tinto? Eu. Ti és? Xulio Mato. 664-4834-9, o teléfono do A Voltas co Prato. Chamade, por favor, porque hoxe, se sabedes a resposta a isto, quen fai hoxe un guiso de unhas de viño, Xulio Mato. podedes levar 50 euros. Chamade. Vale, mira, isto fixino solo cunha uña. Iso Vale. é só unha uña. Isto é unha uña nada máis. derguesada, sí, porque Pois tiña hai dúas e bastante, aquí tiña outra, vale? Hai bastante. Por eso. Sí. E aquí, isto teria que ir á neveira 3 ou 4 horas A ver. hasta quedar como isto, mira. Mima. Eso é a propia gelatina. Claro, porque queda compacta, non? A gelatina queda compacta. Eso. E de feito, a ver, espera, mira, que lle vamos espera, mostrar a xente, pero que che vou mostrar a xente da casa. Que che vou enseñar como queda a gelatina. Vale, mira, fixadevos que gelatinoso. Mira, como queda de gelatinoso. Ves, queda compactado. Bueno, Eh? é como se fose un Queda salchichón compacto, de unlla de porco. Non? Ou un chourizo grande de unlla de É porco. como un chourizo de uña de porco. Entón, Sí. ahora que temos aquí? Algo que é moi gelatinoso, que ves que é super tenro. Sí. Ves como está de tenro? Porque Sí, está porque quente. xa cando cociñaches quedou así tenriño, claro. Entón, ahora, isto vámoslo cortar así en toriños Ostras. e vámoslo planchar. Hai que ter cuidado porque, mira, aquí colouse un oso, ves? Ah, o que decía antes Begoña, non hai que ter tino cos osiños, Claro. cos osos pequenos, porque... Non vai a ser que acabe a cita. Sí, Como non con dente partido, sí, con dente no dentista. Eso é. Mira, entón, ahora, isto vámoslo planchar e que vamos conseguir? Facer unha costriña por cada lado, Perfecto. que nos vai quedar crujientiño. Vale. Que nos vai quedar Entón, moi ben. despois de cociñalo, ainda o temos que planchar, recordade. Vamos con Begoña Vázquez, veña. Bego, Que pasou? que fas ti, a ver? Estou facendo unha salsa de améndoas. Temos, é verdade, temos as flores no forno. Sí. Que dixeches que tiñen que estar 20 minutos, dixeches. Si, 20 minutos, ainda lle falta un chisco. Ainda lles falta, sí, Sí. non pasaron. E aquí que estás a facer? Estou facendo unha salsiña, que fixen? Cortei unha ceboliña vermella Sí. moi finiña, doreina, Ajá. puxenlle améndoa tamén en dadiños, así cortadiña, Sí. e botelle nata, pementa e sal. Nada máis. Nada máis. Xa Vale, temos, vale, mira, vale. queres probar? Sí, Está claro. Eu a mellor creo que está un pouco salada, voulle dar un pouco de nata máis. Sí, é faciliña de facer, a ver como está. Está boa. Aí está boa, Sí, no, a mí está ben. Está ben de sal. A mí está ben, sí. Sí. Está moi Pensei boa. que me pasara, pero non. Pois moi fácil de facer para acompañar as flores que está facendo Begoña Vázquez hoxe no Voltas co Prato. Vamos co público, que a xente do público quere falar. Te ben cheira, Mira, Xulio. ves? Ya está planchando aí. Estánse marcando aí, moi ben, moi ben. Ves como van dorando? Moi ben. Pero Vamos co en 2 público, veña. minutinhos está. Do Voltas co Prato, que Teresa... Ui, vai. Teresa a nos querer contar algo. Hola, que tal, señoras, señores? Que tal, como están? A ver, Teresa. Dime. Ai, contanos, como estás vendo ti as receitas agora? Maravillosas, Sí. riquísimas, sí, ó. Escoita, a min sorprendeume agora Xulio, porque Con pensei, claro, agora que empaquetou, Claro, eu tamén quedei sorprendida. Verdad? Porque eu nunca o vin hasta hoxe. porque ele engañoute un pouco. Claro.
Porque ele dixo, non, vou facer un Sí, guiso un con guiso, Matías. É sí. verdad, un guiso con Tamén. Matías. Sí. Eu E no tamén. fondo, mira, colleu, meteuno na Sí, neveira. e logo, como se fora así Como un unha chorizo, longaniza. era unha longaniza, sí, exactamente, unha longaniza. De E agora verdad. estaba pasando pola tixola, así, planchando un pouco, o sea que eso vai estar. Oh, Cuidado, vai ter difícil, Entre as flores. para min os dous, Eu nin un nin outro. É que Para min os dous. É que facemos. Pois, para min os dous. A ver cal está máis bo. Onde están os dous? Hai que probalos. Teresa, un aplauso Vale, para ti e moitas vale. gracias por vir hoxe connosco. Gracias a vosotros. Maravillosa, A Teresa de vosotros. Orde, que está connosco aquí no Voltas co Prato. Vamos con Xulio Mato. Xulio, que nos chaman, que queren cartos. Pois hai que atendelos. Cartos dos teus. Hai que atendelo. Entendes? Vamos alá. Tania de Marín, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Estamos ben? Estás mirando aquí para as receitas, verdad? Home, Ves, é unha pena que non o cheires, Tania, porque de verdad que isto dá para ben. ademais, no Día dos Namorados dá para derreterse estas receitas. Entendes? Tá. Por 50 euriños, Tania, quen fai hoxe un guiso de unllas ao viño tinto? Xulio Mato. 50 euros que marchan para Moaña, moi ben, Tania, moi ben, moi ben. De Marín, non? De Marín, sí, De Marín. de Marín. Non quero dicir Moaña se és de Marín, Non te enfades comigo. Bueno, somos Vale. veciños. Sodes veciños, eso é así, eso é así. Ti se tiveras que Claro que sí. escoller unha das dúas, con cal quedarías? Pois como dixo a convidada, un de primeiro e outro de segundo. Por moi ben, Tani, por far de maravillo. Mandamos un bico enorme, vente un día por aquí, vale? Moi ben, moitas gracias, Vico, para vos. Veña, chao, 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 chao. Chao. Xulio, fixádevos, se Xulio está convencido da súa receita, xa están platando aquí, home. Está ben o Begoña? Sí. Que tal? Ben, Eso que é? o meu Es forno. que é? É o forno. A túa flor. Vamos ver a flor de Begoña. A ver a túa flor. Ala, Hola. mira que bonitas quedan. Que pasada, Ahora vamos a dar Begoña. pincelada así con un poquinho de ágave. Vamos a recordar á xente. Isto levaba masa follada. Masa follada. As medias lúas de As medias lúas de mazá. E despois As nada- maniñas, do nada porco. máis. As maniñas do porco, nada máis. O sea, non é nada complicado. Ah, sí. Rápido de facer, e ademais unha receita que se pode facer cos cativos. Isto, cas mira, cativas. o dulce, o camazá e co porco queda Sí. genial. Si, entón, o que lle fago tamén para darlle un pouquiño de brillo, para que quede bonita, mira. Xa está lista. Moi ben, maravilloso. E isto acompáñalo con que? Cunha salsiña, unha salsa de améndoas. De que? Améndoas. 50 euros en xogo, señoras e señores. De que é a salsa que fixo hoxe Begoña Vázquez? De améndoas. De que? Améndoas. Ali. Améndoas. Moi ben, 50 euros en xogo, 664-483419. Chegou o momento de chamar e gañar 50 euros. E tamén chegou o momento de que veña a nosa convidada de hoxe. Por favor, Teresa, levántate e camiña cara a nós. Un aplauso para Teresa, que está con nós con a Voltas co Prato. É por aquí. Vamos ti máis eu xuntos, Teresa. A ver. Ai, Teresa. Oh, que bonito. Teresa, mira, Xa. sabes, ponte Oi, aquí. madre. Teresa, sabes que agora chegou o momento máis importante do programa. Que é o momento no que ti tens que probar os dous, sen presa, pero sen pausa. Xa, cos ollos, Claro. casi se proba xa. Mira, fíxate a presentación xa de Xulio, o guiso de Xulio, sí. que xa é espectacular. Pois sabes que que? se me abre. Pode ir probando. Veña, vai probando ese, Teresa. A ver, logo. Vamos alá, Teresa, a ver como está de nerviosa hoxe. Ui, A estoy ver- nerviosísima. A ver como están as súas papilas gustativas. Dalle, Teresa. Ui. Que nós, ademais, nós teremos Ai, que mi repartir madre. 50 euros, porque vai entrar unha chamada, vamos ter que dar cartos, Teresa está probando de Xulio, e despois vai ter que probar as flores de Begoña. Así que, moita atención. abriron. Vamos alá. Lucía da Coruña, que tal? Boa tarde. Que rico. Hola, buenas tardes. Como estás? Moi bien. A ti gustache a unlla de porco ou non? A mí sí. Sí? Pois ao mellor, grazas á unlla, gañas 50 euros hoxe. Vamos alá. Ojalá. De que é a salsa que fixo hoxe Begoña? Mi madre. De améndoas. 50 euros que marchan para a Coruña. 50 euros. Un bico enorme, Lucía, moitas grazas por chamar e xa sabes que podes vir cando queiras, Gracias. Veña, un bico xigantesco para ti e para toda a Coruña. Chao, chao. Chao. Chao, gracias. Que pasou? Todo me lo puedo llevar para casa. Teresa, que sabes que pasa? Mira, dale mamá. Teresa, aquí temos pés de marrao. Manitas, como din en Zaragoza. Eles os que teñen son armados maravillosos para a De cocina. verdad. Entendes? Son así. Los dos, Dúas receitas espectaculares, señoras e señores. Por un Maravilloso. lado ese guiso de Xulio e por outro as flores de Begoña. Teresa, estás preparada? Tens que dicir un veredicto. Teresa de Ordes.
Quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Julio e Begoña. Ai, sí, xa. Claro. Non pode? Non, ten que gañar un. E por qué? Por que? A vida é así. A vida Pero a é mí dura. gustan os dous. Tesme que dicir un nome, Teresa. Jova. Yo sei, é así de duro. Pero es duro, pero este es No, Teresa, no. Hai que arriscar na vida. Tenmo que Este dicir. es salado, este es dulce. Teresa, xa. 3, 2, Pues los dos, yo... Non podes, Teresa, decirmos dous, tenme que dicir un. Dimos xa, que temos que pechar o programa. Pues para mí, yo qué sé, me gusta mucho el dulce. Pues entonces quedamos con Begoña Vázquez, ganadora do Voltas co Prato o día de hoxe. Bueno, señoras e señores, recordade que hoxe é San Valentín, pasade moi ben, desfrutade, pero queden na galega, queden coa actualidade coa hora galega. Chao, ata mañá.